de novo a todos, estamos aquí domingo, día de Final Four, día sobre todo de finais. Estamos aquí, bueno, como sempre, imos ensinarnos un pouquiño como está o ambiente agora mesmo, primeiro partido, o terceiro e cuarto posto masculino, e vemos que, bueno, xa van chegando, hola bomba, van chegando os xogadores aquí do Pollo Artai, e que ademais os nosos compañeiros pois están rematando de montar algunhas cousas, como pode ser a tenda da Federación, rematando de colocar todos os quesiños para que a pista quede impecable. Imos entrar para ver como está todo. E se antes víamos os xogadores do Pollo Artai, tamén temos xa en pista aos xogadores do Balonmán Línea 21 Lignus Plus, que xa están, bueno, chegando ao pabillón e preparando, pois nun ratiño irán a cambiarse para o seu quecemento. Boas, Charlie. Temos aí a todos os xogadores, aos nosos compañeiros tamén ali colocando todas as prendas na tenda. Alberto! Bueno, hai xente que non lle gustan as cámaras, a verdade, E bueno, nada máis, está de todos e todas moi atentos, porque en breves momentos imos comenzar o terceiro e cuarto posto senior masculino. E hoxe temos días de auténticas finais. E que isto é unha Final Four. Non sabemos o que nos pode deparar. Bos días de novo a todas e a todos. Estamos aquí a piques de comenzar o terceiro e cuarto posto da primeira autonómica, neste caso masculino, que enfrontará os equipos Pollo Artai e Balonmán Lignus Plus. Estou aquí cos seus adestradores, Víctor Efrén e José Antonio Fernández, tamén Toño, como dicíamos onte, e recordamos a todos que o terceiro e cuarto posto decide a clasificación da Liga, por iso tamén é importante este encontro. Víctor, comezamos contigo. Partido onte contra Granitos Ibéricos Carballal que non se decide ata a prórroga. Sí, bueno, o primeiro que me gustaría decir é felicitar o Carballal. Bueno, ao final non foi o noso mellor partido, están eles na final por méritos propios. Isto é deporte, hai que saber gañar e saber perder, e agora temos un partido para intentar sobrepoñernos e intentar competir o mellor posible. Felicitar tamén a temporada de Línea 21 para ser un recén ascendido que este nesta Final Four competindo con equipos xa posiblemente máis feitos. Di moito do traballo que están facendo e unha honra xogar este partido contra eles. E falando un pouquiño tamén, bueno, repetindo un pouquiño do partido de onte, Juanjo na entrevista que facemos aquí ao principio dicía, mira, nós temos a tempada feita, aquí vimos a xogar, desfrutar, igual iso tamén fixo que soltaran eses nervios que igual tiñades vos. Eles tiveron unha figura tamén determinante que foi o seu gardameta, que fixo un partido estratosférico, e eu creo que foi ao final o máis decisivo. Eles souberon levarnos ese seu xogo directo de un para un constante, un para un constante, un para un constante de moita fatiga, metímonos nese bucle. Isto é deporte, eles xogaron as súas armas como teñen que facer e non nos saliu. Posiblemente, sí, nos teñamos que estar máis acostumbrados a xogar este tipo de partidos, non nos saliu, pois non é momento ahora de analizar nada, quizás hai un verano moi longo e preparar moitas cousas. É tempo de desfrutar e dar o máximo neste encontro. Sí, é deporte, fastidiados estamos, pero estamos aquí practicando deporte que nos guste, nun ambiente increíble, o sea que podémonos queixar só un pouquiño.
Só un poquinho, encántame. Toño, no teu caso, partido ontre fronte ao Sara o Mobility, que a verdade é que ti dicías tamén que, bueno, teño que recalcar un tempo morto final, que me encantou, creo que a todos, que pides tempo morto e dices aos teus xogadores, mirade, noraboa, fixestedes todo o posible porque fixestedes un temporadón, cando hai que saber gañar, pero tamén hai que saber perder, se o equipo que tes enfrente é superior ou xogou mellor, pois é o que hai que aceptalo e seguir pa diante, sobre todo, noraboa pola tempada e nada, apladille a vosa grada, dixeches. Sí, é que, a ver, eu sou unha persona moi exigente e foi un ano moi duro eu deportivamente creo que sempre se pode facer todo mellor e cando me vía en puesto de descenso ao final da primeira volta era moi duro porque non dabas encontrado con esa peza para cambiar todo eso e joder, os chavales responderon. É o que lle decía, ainda que nunca yo digo, estou moi orgulloso, pero non me gusta decirlo eles, pero sí que estou moi orgulloso pola temporada que fixeron e por supuesto que a afición que se desplazou 2 horas e cuarto hasta aquí, levantarse, vir hasta aquí, pois que menos que se merecen, xa que o resultado non o mereceron, polo menos un aplauso, xa que todos os días en Mesoiro eso parece unha festa, porque os pais das miñas nenas sempre están animando, toda a afición que temos ali se une, e a verdade ali todos os equipos que veñen nos felicitan porque dicen esta afición é de categoría superior. Se merecía un aplauso por non se podía facer moito máis. Tamén o que dicíamos un pouco ao principio, final isto é unha Final Four e aquí todo pode pasar, os resultados de Liga importan, pero igual non tanto. Sí, xo dixen, os dos partidos sí os ganamos, pero a un partido todo cambia, sabes? Eles demostraron que viñeron con nervios, tuveron moitas ganas de querer facer todo en un segundo, eso non se pode, a diferencia foi que non nos entraron os balóns, e a pesar de que depois sacamos orgullo, conseguimos remontar e cando nos puxemos para empatar o partido tuvemos 2 errores e de repente de empatar o partido e poñerte a 4 outra vez foi como outra vez a ter que luchar e bueno, fixeron un gran partido e a Sar ten un moi bo equipo e joder, pois darlle a felicitación xa, ainda por encima depois estuvemos no hotel e aguantalos outra vez e comían antes que nós, bueno, pero nada, xa che digo, hai que felicitalos e isto, ao final isto é unha festa, hai que disfrutala, que non queda outra. Pois nada, o que di Toño, como di Víctor, a desfrutar e a disputar este encontro da mellor forma posible. Comezamos, moita sorte aos dous conxuntos, comezamos terceiro e cuarto posto, e primeira autonómica masculina. Moi bons días, benvidos aquí de novo ao Pabillón da Sangriña para comenzar esta xornada de domingo onde se van a disputar agora pola mañán os terceiros e cuartos postos e vamos a comenzar co da categoría de primeira autonómica masculina. Para iso, en primeiro lugar, vamos a dar a benvida a un dos equipos que disputará este encontro, o Pollo Artai.
Turno agora para que acceda a pista o seu rival, o Balonmán Línea 21 Lignum Plus. E agora, turno para que acceda a pista o colectivo arbitral encargado de dirixir o encontro. Comenzamos coñecendo os integrantes de cada un dos equipos e o faremos co equipo do Balonmán Línea 21 Lignum Plus. Comenzamos co seu capitán, o número 14, Miguel Mouriño. Número 2, Adrián Mesejo. 10, Mateo Marín. 13, Asel Gambón. 12-6, Jaime Martín. 12-7, Efrén Oviaño. 12-9, Aarón Vidal. 24, Besai Dalmau. 25, Juan González. 26, Marcos López. 32, Manuel Zas. 34, Dacio Oviaño. 52, Pedro González. 64, Antón Mojín. E 77, Juan González. Adestrador, Toño Fernández. Oficial, Pablo Escofet. Turno agora para os xogadores do Pollo Artai. Comenzamos co seu capitán, co dorsal número 91, Santiago Picallo. Número 4, Santiago Calvo. 6, Daniel Balea. 12, Antonio Carballa. 12-8, Manuel Hernández. 21, Juan Cuenca. 23, André de Moura. 27, Cristian Bretal. 31, Martín Santos. 41, Pablo Romero. 54, Carlos Morales. 89, Pablo Picallo. 98, Pablo Pazos. E 99, Mateo Martínez. Adestrador, Víctor Efrén. Axudante, Adrián Teixeira. Dirixirán o encontro os colexiados Sergio Murillo e Rubén Iglesias, auxiliados na mesa por Mara Lago e Valeria Fernández. Exercerá as labores de delegado federativo Víctor Rivera. Damos comezo agora o protocolo da Federación Galega de Balonmán, e só nos queda desexarlle a mellor das sortes a ambos os dous conxuntos para este encontro onde vamos a disputar o terceiro e cuarto posto desta Final Four de primeira autonómica na categoría masculina. Hola, moi boas, bons días a todos. Xa sei que esta non é a final que todos desexaríades vos, pero bueno, é un partido máis, é un orgullo que estedes aquí tamén nesta Final Four. Hasta aquí chegastes con moito esforzo. Eu que espero é que, bueno, colaboremos todos en que este partido pois, sexa unha festa tamén do balonmán galego, vale? Todos participemos, en acordo ás decisións arbitrales, temos que respetalas. Todos temos fallos, como tendes vos e como tedes nós. Pero importante é iso, que estamos todos aquí e que isto sexa unha festa. Grazas a todos por a vosa colaboración e sorte e bon partido.
que tal? Bos días, benvidos a canal de YouTube da Federación Galega de Balonmán. Imos coa xornada dominical desta Final Four de Primeira Autonómica. O meu carón, como sempre, Charlie, que tal? Bos días, Charlie. Moi bos días, Alberto, que tal? Aquí estamos xa preparados neste primeiro partido de domingo, en este terceiro e cuarto posto da Final Four, que tamén decide a clasificación final da Primeira Autonómica Galega. E hoxe enfrentase iso, pois, o Pollo Artai, o Línea 21, o Pollo Artai despois dese partido durísimo, moi igualado, en que tiveron que chegar a prórroga para decidir cal dos dous equipos iba a pasar a final desta tarde. Sí, despois de, pues, bueno, dun partido moi apretado aí entre, bueno, Pollo e Carballal, tamén foi intenso ese partido do Línea 21 contra SAR, porque tuvo momentos tamén moi bons. Bueno, o que vamos a ver agora pois será seguro o que apuntaba tamén Jorge no día de onte, non, que é un horario non que non están acostumados a xogar moitos dos xogadores, así que non costará un pouquiño entrar en calor, non? Seguramente, porque ao final iso, acostumados a estes equipos a que estén xogando continuamente os sábados de tarde, incluso algún domingo de tarde, ¿no? O Pollo Artai é un habitual deses domingo pola tarde. Xogar agora a estas horas, as 11. Afortunadamente aquí na Sangriña de momento non fai moito calor, porque vai a ser seguramente un increscendo de temperatura aquí a Sangriña como é habitualmente. E a ver quen dos dous equipos quen de coller calor antes a este partido e meterse antes no partido e en esa concentración previa. Como que teñen un día aquí maravilloso na Guarda, entón despois poden ir a dar un paseo aí polo puerto, a tomar algo, coñecer un poquinho máis esta fermosa vila aquí do Baixo Miño. Seguro que ademais van a ofrecer un maravilloso partido, porque tamén onte apuntaba Jorge moi ben que o Línea 21 é un equipo que non deixa de loitar nunca, independientemente de como se exa o resultado. Bueno, pois o Pollo Artai ten moitísimos argumentos en pista, xogadores con moitísima calidad, e iso sempre é moi bo de ver para todos os aficionados. E aí, bueno, Toño tamén é dos que non vai deixar baixar a guardia os seus xogadores, porque xa competitivamente cando xogaba era dos que daba 300%, hoy que ven a combinación, lástima esa invasión de área por parte de Juan, pero ven a combinación do equipo do Línea 21. En Morales levantándose, estrelando o balón no Longueiro, e buscando a contra aí o Línea 21. Conseguiu baixar fantásticamente o equipo do Pollo Artai. Iniciando ataque con calma, André poñendo calma agora nese ataque. Que para ser as 11 da mañá veñen bastante despertos, que rapidez nestes dous primeiros ataques. Declaración de intencións tanto do Línea 21 aí con Mateo filtrando esas bolas, que onte o fixo moi ben, e despois acabou aí soltando o brazo, e bueno, por parte do Pollo aí Morales, que tamén o fixo tamén no inicio do partido de onte. Pois buscando o primeiro dos goles do partido. Novamente atacando o equipo coruñés. Mateo, ahí buscando con Pedro, se cruce, combinando nuevamente pasos. Esa opción que buscaban, ese doble cruce. Pablo Pazos aí un defensor moi inteligente que lle dá moito, que ven aí André nesa finta de brazo, unha salida moi potente este xogador ao punto débil. Decía que Pablo Pazos podendo actuar tanto no 3 defensivo como no 2 é un xogador moi inteligente que lle pode dar eses balóns aí ao Pollo. Aí o gol de Juan para poñer o empate no electrónico daqui da Sangriña despois de 2 minutos. Vai a iniciar de novo ataque contra ese 6-0 equipo de Pollo Artai. André Morales, o que se está desdoblando Martín. Para iniciar de novo o ataque, André de Moura. Pase polas costas para Balea. Vai a sacar os 7 metros nesa penetración de Daniel Balea. Un zurdo moi inteligente de aí buscando ese tipo de acción. Se vamos a ver, porque onte Juan Cuenca deu unha clase absolutamente magistral de como lanzar 7 metros. Vamos a ver Martín aí, que tamén é un xogador
Ok, yo te lo pulso, que nesta sorte o fai moi ben, así que encantados agora de ver este tipo de xestos técnicos por parte dos xogadores que ven aí. La defensa de Morales, ven a contra, ven Martín nuevamente, consiguiendo outro gol. Martín Santos para poñer o 3-1. E algo que fai moi ben o… Perdón que te cortei aí, Alberto. Algo que fai moi ben o línea 21 é o saque rápido despois de gol. Onte hubo un par de accións nas que hai un par de xogadores como Juan e tamén Mateo en algunha ocasión que encontraron un carreiro polo centro da pista increíble. Bo gol agora de Mateo. Esa finta. Aí ven Martín querendo correr. Fantástica acción defensiva de Manu Zas. Ses golpes a esta hora da mañán aínda non está o corpo preparado, Vaya con que efusividade saliu aí o defensor central do línea 21. Iniciando de novo André de Moura con Morales. Buscando aí André. Fantástica esa conexión cara ao seu pivote. Que ven aí ahora esa salida cara ao punto débil. Muy ben Juan aí nesa defensa. Sí, señor, la verdad que está muy bien plantado ahora o línea 21, Vale, a balón a esquina. E o gol que consiguen dende a esquina Pablo. Gol de Pablo Romero. E aí miramos, non? Eso acabamos de falar desa facilidade que a línea 21 saca de centro. E Pedro moi ben aí, o que pasa é que, claro, aí temos a contrarréplica por parte do Pollo, que ademais son xogadores que están acostumados tamén a iso. Martín, André, Morales, pois por unha parte está moi ben todo iso que fai o línea 21, pero claro, correr para atrás despois é un poquinho máis complicado. Esa xuventude que atesora tamén o Poi Artai con estes rapaces, aproveitando esa filialidade co Cisne, con Martín, con Romero, con Pablo Pazos, pois esa xuventude, esa enerxía vai na ter. O gol con fortuna de Mateo, conseguindo o seu segundo gol. E o línea 21 aí con ese 6-0 rochoso, non? Despois tamén Aaron e Juan que lle dan aí esa profundidade nos segundos que lle pon as cousas tamén un poquinho máis complicadas, sobre todo a un ataque como é o Pollo, que non, que ten xogadores que lle buscan non a distancia para intentar ese 2-2 ou esas penetracións. Ahora moi ben aí André con ese corte tamén de Pablo, pero que non é fácil de descifrar, O gol agora de André. Vai a iniciar de novo o ataque. Lanzamiento que se vai fora de Mateo. Que temos a Martín aí preparado. Uy, vaya pase, quería buscar aí, difícil. Cara Pablo Pazos na línea de André de Moura. Que ven aí Martín con ese roubo en bote. E ollo ahora porque están 3-2. Que ben xogado por parte de Martín, O gol de Morales. Moi ben Martín aí apretando cara ao centro, Morales aguantando aí o espacio. Ese 7-3 que impera no marcador da Sangriña neste primer partido da xornada do domingo desta Final Four. Atacando de novo Ben Mateo, buscando a Santi, buscando balón cara Juan. Pedro aí buscando conectar coa liña de 6 metros e conseguindo conectar para o gol de Arón. Aí o Dobrove mostrando a calidad que ten na muñeca. Xogador que estuvo no Teucro tamén, hai que dicilo. Que ven ese tiro de André. Moi ben agora aí o rexeite por parte de Juan. Notase llenon aí esa calidad que ten o xogador. Balón a esquina e a parada. E aparece Toni Carballa. Tamén un gran porteiro. É un posto que ten moi ben coberto o Pollo Artai. Malas novas para o línea 21 como empece tocando balón so porteiro este de Pollo. Novo ataque para o equipo de Laranxa. Para o Poi Artai. André Morales. Ven aí a defensa dura de Manu Zas. Querendo atar en corto ao altísimo xogador do Poi Artai. Pablo Pazos con Morales.
Daniel Balea, lanzamento por fora. Iniciando ataque de nuevo. Mateo escapa, sello balón, consigue Domalo. Balón a esquina, vais a atrever no lanzamento. Esa contrarrosca maravillosa y el gol de Juan González. Lanzamento nada doado porque se cayó Martín aí polo medio que ben evitou non ese choque e despois como definiu. A verdad que esa contrarrosca aí ao corto estuvo moi ben, moi detalle de calidad do xogador da Coruña. Atacando de novo Poyartay. Camiñamos a por enriba do minuto 8. Daniel Balea se cruzou longo para André de Moura, levando ya superioridade de cara a Martín. Escapouse o balón a Martín e vai a ver balón para a línea 21 dende fondo, que xa está correndo. Se producindo cambios. Entra Antón agora no centro. Minutos de descanso para Mateo. Este cambio defensivo, non? Ese 5-1. Martín é un xogador que pode facer moi ben esa tarefa de avanzado. De feito, vemos aí como pon en dúbida non hai o ataque do línea 21. Primeira defensa en 5-1, primeira recuperación do Pollo. Uy, André, como domou ese balón Martín en dous tempos e a rosca de Martín. Moi bo xogador. De feito, miramos que ese 5-1 que ben filtraron aí esa conexión entre irmáns. ¡Ay, golazo! Maravilloso. Entre rubios andaba o xogo. A verdad que teñen unha moi boa conectividade entre eles. Bueno, aí xusto cuadrou que Martín estaba chegando non a esa posición de exterior. Habilitou moi ben o espacio para ese 8-6, recortando distancias agora o línea 21 Lignum Plus. Esta vantaxe dos irmáns de poder facer eses adestramentos de pasillo na casa para poder sacar rendemento. Ven correndo línea 21. Pasos. Trabucouse aí Antón. Correndo de novo. Aí Poyartay. Vou non vou por un lado, por outro. E Martín Santos conseguindo o seu quinto gol e poñendo o 9-6 no electrónico. Tanta reviravolta aí, confundiu moi ben as intencións que tiña Antón aí para defender. E a verdad que está dando uns minutos de moitísima calidade Martín, que se ten as mans aí nas rodillas, igual está pedindo un buquiño de aire. Ven atacando, lanzamento, outra parada de Carballa. Santi buscaba contra continuo, cada vez que consiguen recuperar un balón, o pase sae automático cara ao lado de Martín. E ven Antón con potencia, balón para Juan González. Tuvo que dominar o balón. Buscando agora Pedro. Antón levántase, outra parada de Carballa, terceira. Moi ben Toni aí. A verdad que lle está dando moitísima calma aí ao seu equipo, porque ademais tamén están facendo moi ben os cambios de oponente Santi e Morales para poder salir a evitar eses lanzamentos, e con un defensor tan grande como onte estaba Hermida, non? Evitando eses lanzamentos, que lle facilitou moito. A verdad que a tarefa do porteiro é un poquinho máis sinxela tamén. Ven aí a falta sobre Morales, cando xa se dispoñía a engatillar. Vai levantándose, quería conectar con Pablo. Ven a defensa agora da línea 21. Non consiguen correr. E agora iniciando ataque estático dende moi atrás. O equipo de Mesoiro. Iniciando agora dende o centro Pedro, con Antón no lado esquerdo. Con Juan González Outeiral no lado dereito. Pedro. Para Juan González, ven a defensa fantástica agora de Pablo Pazos, anticipando, non deixando pensar. Moi profunda. Sí, xa decíamos antes que era un xogador moi inteligente e que lle está dando algo diferente aquí agora neste 2 defensivo, non? Ao Pollo. Moi ben aí Santi nese bote. Santi que outra cousa non, pero que é defender. Sí, ten a enciclopedia, Ten carreira aí defendendo no centro. Decía tamén onte Jorge que ademais ten moito tempo, e este ano, pues, por circunstancias tamén tuvo que coller un poquinho máis de galos na faceta ofensiva, e o está facendo moi ben, Pero aí aviso de pasivo, van a ter que buscar o lanzamento aí, forzando e evitando que puidese discurrir o xogador o lanzamento por fora. En a defensa fantástica agora do
Pollo Artay. Moi ben aí tamén esa defensa para evitar que Antón, que é un xogador que como chega aí a 10-9 metros se salta, ten un lanzamento moi potente. E bueno, sigue tocando aí balóns Toni. Ben, André. Balón para Balea. Na esquina non se atreveu no lanzamento agora. Ben. Levantándose, conseguindo un auténtico golazo. Morales. Anticipándose aí Pablo Pazos no contragol, consiguiendo un novo gol. A verdad que Pablo ten esa picardía en defensa que é moi complicado de adestrar, non? Iso é xa innato. É un xogador super inteligente, está demostrando yo ahora, pues bueno, facendo estas impares, agardando aí ese saque de centro, axuda moitísimo. Que ben buscaba aí Pedro esa reviravolta sobre Morales. Pero inteligente o xogador. Buscando nuevamente balón a esquina. O golazo que consigue Juan. Xogador que localiza moi ben os lanzamentos. E os varía. Sí. Porque ademais, bueno, contrarrosca ao largo arriba, largo abaixo. Onde tamén nos deleitou con algún lanzamento de habilidade por riba da cabeza do porteiro. A verdad que o fai moi ben. Balea quería buscar aí o desdoblamento do seu compañeiro na liña, non atopou André de Moura. Morales con espacio, engatillando, casi ya notamos a parada Martín. Onte fixo unha, Onte fixo unha, foi aí despois dun pau. Tocou unha, a verdad que puxo esas pilas nesta Final Four, que na anterior estuvo un poquinho máis despistado. Estuvo Flous na anterior. Aí vai Pedro, buscando cara a seu irmán, anticipouse ben a defensa novamente do Poyartay. Ben Pablo na contra, e outro gol de Pablo Pazos. Moi serio o equipo de Víctor en defensa. Está moi ben e ademais Pablo tamén lle dá unha cousa que un 2 ou un 3 de defensivo atípico, non? Que é ese xogador que xa mira cando pode subir a esa subida de balón, a ese pase rápido. Tendo a él e a Mateo e a Juan Cuenca, pues son tres xogadores cos que se pode conectar nun pase directo. Pedro sacando a Asel. Ahí está con Antón. Juan Antón collendo distancia, lanzamento. Agora sí conseguiu marcar Antón. Yendo 12-8. Aí siguen pondo diferentes xogadores en rotación, diferentes xogadores en pista. Os dous entrenadores, Toño e Víctor. Vamos a ver esa xogada, ese extremo por fora aí con esa volta para ese lanzamento, non? Claro. Pero o cambio de dirección de Morales. De feito, ese procedimento, se o pivote se queda aí en 2-3, dificultalle moito a salida do 2, que ven agora Morales. En cambio, se ese procedimento, o pivote corta cara ao centro, o 2 queda franco para un para un, ¿no? Entón, iso que miramos onte tamén por parte do Pollo. Moi ben agora Morales nese lanzamento para por o 13-8 no marcador. Asel con Antón, vain a buscar Pedro a colgada. O gol de Asel que ben a buscaron. Fantástica. Poniéndolle un pouquiño de showtime. Ven André de Moura, Morales, balón por las costas, ¡qué golazo! Juan Cuenca que non se quere quedar atrás aí nese showtime tamén. Onte deu unha verdadeira clase de calma, de manxestría aí, a hora de lanzar os 7 metros e a hora de definir, Pedro, para Juan, entre 1 e 2, vai a sacar a falta en ataque. Aí a defensa novamente do Poyartay. Anticipouse André de Moura. Morales, acompañado por Balea. Morales agora dende o centro. Xogador con uns brazos longuísimos, É que ademais, envergadura. Dalle moitísimo xogo, que ven aí. Pero falábamos antes de Santi Calvo na faceta ofensiva, aí o temos. Morales é moi difícil porque ten o brazo moi largo arriba, entón non sabe se vai lanzar, se vai pasar. En defensa é moi complicado superar un para un por esa envergadura que falas, Alberto, e ademais tampouco é fácil filtrar pases por riba, por baixo, os pivotes. Xogador moi completo.
Ahí está, balón a esquina nuevamente. Outra contrarrosca maravillosa. É que esconde moito o lanzamento, Está aí Juan nese extremo e non lle dá moita información. De feito está Toni aquí diante nosa dicindo de que mira, leva o brazo, despois o move, cambia moito, esconde moi ben o lanzamento Sí, que aparte a expresión corporal no salto totalmente de que me vou a ir ao longo, Exacto. Entón aí moi ben tapando por ese estímulo, pero despois ese pequeno toque de muñeca ao final para meter o 10º gol aí na conta do Línea 21. André, o erro de pase agora cara o seu compañeiro, cara Manu. Juan, aí a defensa de Santi. Vai a iniciar un novo ataque. Hai máis cambios no equipo de Toño. Salta Adrián Mesejo na liña de 6 metros. Antón. E aí vemos a Efren con número 9. Ven ese cambio. E ese pequeno toque. Foi sin querer. De feito xa se levaba a man antes aí a esa zona o propio Manu na anterior defensa, Pues miramos aí nas pantallas a afición coruñesa. Sí, como dicía Toño na entrevista antes de comenzar o partido, que é digno de alabar que tanta xente se veña de Coruña de 2 horas e cuarto de traxecto a disfrutar co seu equipo, que iso engrandece moito a unha afección, Pois vaise Manu. Sí, xa foi algo extraño no momento cando perde o balón, xusto no ataque anterior, que lle pasa o balón e despois botouse a man aí xusto baixar a zona exterior da rodilla. Bueno, esperemos que non sexa nada. Sí, sexa simplemente un latigazo. De feito está queixándose, onde se está queixando e onde a todo mundo nos vai o menisco, Aí vai o lanzamento, vaya voz sin motor de Mateo, Notaba ese Manu ahora a parte traseira do xeonllo, un pouco lateralizado aí, quizás, bueno, pues unha pequena elongación nun dos ligamentos, pero bueno, agardando que nada máis que solo sea iso, do pequeno golpe que a veces sí que xenera esa dor. Aí os pasos, sí, esa penetración de Efren. Fixo ese doble paso previo a intentar esa penetración no espacio 1-2 e cometeu pasos aí. A superioridade de Dani Balea aguantando, conseguindo gol. Esta superioridade do Pollo Artai, minuto 20, 17-10. Non está facendo mal partido a línea 21, pero está moi ben plantado en defensa o equipo de Pollo Artai. Sí, a verdad que a diferencia non refleja para nada todo o que están facendo, porque, oye, están xogando ben, o que pasa que esas aí ahora casi me equivoco, pensei que era o zurdo outra vez. Foi a contrarrosca, pero esta vez foi Pedro, e non atopou o marco de Toni Carballa. Dicía, que onte tamén lle pasou isto en línea 21, que estaba facendo as cousas ben, e o comentamos tamén no partido do Guardés. A pena é que non enganchan un par de accións consecutivas de acerto, como sí que está facendo o Pollo tanto a nivel defensivo como a nivel ofensivo, Entón, iso despois, cando te ves 8 abaixo ahora mismo no marcador, pues acaba lastrando un pouquinho. Pois boa acción aí nese bloqueo exterior, ben gañado por André de Moura. Esa superioridade. Está emberrando Laboratorio. Vamos a ver de que sale aí de ese Laboratorio. Portería, xa están os xogadores recuperados por parte da línea 21. Escapou o balón a Efren cando estaba iniciando ataque. Vai novamente Efren con Antón, lanzamento, toca Toni. Quinta parada de Toni Carballa. Que ven aí Morales. Morales, sí que é moi difícil chegar aí, E un balón que ven de abaixo arriba, incluso pegando na escuadra como pegaba.
Vamos a por un pero, non? Que onte esquecime a verdade por eses peros. Tiña ese lanzamento ten moi ben, pero xa tiña vencido aí o porteiro do línea 21, xa tiña a Jaime moi vencido e simplemente con colocala a outro lado xa lle hubiera bastado. Pero moi ben ese detalle técnico que ven ahora desa conexión entre André e Juan Cuenca. A verdade que está facendo moi bo partido de Morales na faceta ofensiva e sobre todo na defensiva. Ocupando moitísimo espacio aí Morales. Va iniciando Pedro no 1 contra 1, ven outra vez defendido aí por Morales. E agora sí, Toño, que vai a solicitar o tempo morto. Imos a escoitar as indicacións do adestrador do línea 21. Que coño estamos facendo en defensa? Que estamos facendo? Si non vamos a defender, nos vamos para casa. Joder, estamos en ataque, máis ou menos decentes, tío, e aquí están entrando, fan un pase, entran, fan un pase, entran. Para que coño estamos? Espabilar un pouco por aquel lado. En ataque, aproveitar os segundos, vale? Marcar os cruces, pero cando bola pasen xa recibir en carreira, para si este sube, botar, entrar a ese espacio. Vale, ahora vamos a defender 5-1 con Besai arriba. Vale, o resto atrás basculando de lado a lado. Vale. Venga, espabilamos, Pois aí a pequena reprimenda de Toño, porque bueno, ahora empezaba un poquinho a baixar a cara, a alegría do línea 21. Sí, ademais era o que decíamos, en ataque non están facendo as cousas mal, sí que lle están salindo os procedementos que marcan. No laboratorio as cousas a primeira non salen, pero sí que estaban facendo ben as cousas. Que pasa? Bueno, atrás non estaban un poquinho máis desorganizados, estaban un poquinho máis perdidos, e iso é o que falábamos, non? Enganchar esas 2-3 accións boas para ter un poquinho máis. Que ven agora aí. Que ven o aclarado e Antón conseguindo. E saliu o pollo con menos sin querer. E aproveitou no línea 21 esa acción. Gol de Antón Mojín. Iniciando ataque de novo equipo de Laranxa. Desdóblase Pablo. Quería anticiparse aí André. Ven a defensa por parte de Besai. Defensa individual ahora de Besai sobre André de Moura. Daniel Balea. Pasos que ven a defensa agora fantástica de Juan. Pedro conectando co seu irmán con Juan. Pedro novamente. Balón de Fren, Antón, balón a esquina, con moitísimo espacio, superando a Toni Carballa. O gol de Besai. Moi ben xogado por parte do línea, tamén esa modificación defensiva por parte de Toño, con esa máis que mixta, non parece un 5-1 que vai a ser cambiante. Sí. Aí ahora, pues bueno, vai collendo, tamén, moi ben movida a ficha aí por parte de Vítor Efrén, tendo a un xogador como Pablo, non, para darlle un poquinho máis de... Ai, que ben baixou Daniel Balea para evitar a contra do línea 21. De feito, xa lle está dicindo aí Víctor, non, que pase corto, entendemos que para que André ocupe ese espacio, e agora Dani teña un para un franco aí na zona do centro, e vamos a ver como responden. Error na recepción aí de Dani Balea. Mateo. Dani Balea buscando un contra un. Mateo buscando 2 para 2. Aí aviso de pasivo. Levántase Mateo. E o balón a cepa do Pau. Xa decíamos na Final Four juvenil, ten un salto vertical asombroso. Ese chute estaba moi ben localizado. Unha mágoa, non, que se fora aí ao Pau. Pedro superando a Toni Carballa. De Vítor Efrén, que vai pedir ese tempo morto agora mesmo. Sí, que solicita o adestrador do Pollo Artai. Vamos a escoitalo. Bien, vamos a ver. Hey, chicos, tranquilidad. En la zona central no hace falta que sigáis. Podéis defender en embudo.
en esta zona, si ya está arriba, sí, pero tenéis que hablarlo antes, no improvisar. Entonces, igual ahora con fatiga y tal, merece la pena ser un poco más conservadores, meter al pivote y salir los dos. Luego cerrar, vale. Va a salir ahora Solta aquí, vale, André, Dani, Mateo, seguimos aquí con Juanillo, vale, y está aquí Pablo Pazos. Si está en 5-1 podéis jugar los procedimientos que queréis, pantalón, palma, un eslovenia, un pasa, ojo, dar siempre un punto de apoyo, una continuidad, ¿vale? Seguimos igual, en defensa viene Pazos, viene Dani a defender, Solta aquí, Santi, va. 5 minutos en palma. Señores, va. 1, 2, 3, Pues ahí nada, pequeño asuste por parte de Víctor. Y sobre todo volver a engancharos una defensa que hoy estaba dando mayor rédito ata fai nada, escasos 5 ou 6 minutiños. Os 15 primeiros minutos do equipo do Poiartai foi ben cimentado nesa defensa. Sí, ahora, bueno, para tamén o partido para meter a outro xogador fintador, non? Na primeira línea, con ese 5-1 entra Picallo no centro para, bueno, para darlle un poquinho máis de solución e de mobilidade ao ataque do Pollo. Pablo apoyándose en Pablo Pazos, André de Moura. O balón para Pablo Pazos, irou cara ao lado, xusto onde estaba toda a defensa. Teñen, moitos pivotes teñen reparo de girar, non? Cara ese lado débil, que é normal tamén que ven André. Golazo de André de Moura. Porque non lles queda tan ben, non, a hora de lanzar. O que pasa que, bueno, de haber girado hubiera sido ser un gol 7 metros casi seguro. ¡Ay, qué golazo novamente de Juan! E Toni que levanta man como dicindo, eu xa máis non podo facer, porque a verdad que Juan está cambiando moi ben e localizando moi ben todo o tipo de lanzamentos que está facendo, Fantástica opción de Juan novamente. Atacando o equipo de Laranxa de novo. Con 20-14 no electrónico, menos de 5 minutos, perdón. Aí o erro da recepción de Picallo. Correndo ahora a línea 21, Pedro pedindo balón en bote. Superando a divisoria, domando balón. Madre mía, que pasa con esa saltarina? Pedía dobles dende o banco Víctor. Non os hai, Pedro, polas costas o lanzamento, vai a haber 7 metros e os 2 minutos van a ser para André de Moura. Non os hai porque aí o xogador aí, o central do línea 21, Pedro, deixou botar o balón, no momento que se escapa sigue botando e xa na última acción tira o chan para collele. Vamos a ver aí a Mateo e a Santi Picallo, ese duelo nos 7 metros. Mateo, aí está parada da bomba. Picallo para incendiar a Sangriña con esa parada. Xa máis unha parada que, bueno, tamén axuda ao seu equipo porque estaba línea 21 collendo unha dinámica moi positiva. Ahora, bueno, quen de frenala un pouquiño para taxar aí. E nada, vamos a ver como vai este novo ataque. Que ven ahora ese pase. Gol de Pablo. Boa acción, boa combinación do equipo do Poiartai. Buscaba lanzamento directo. Casi se equivoca Pablo Picallo. Quería facer como o irmán, que casi lle bota aí o pé ese balón. É desas cousas que vela ver e dis que fago. Voleo unha escuadra ou... Quedouse na mitad. Sí, afortunadamente. Recordou que todavía está xogando no 40-20, non a campo aberto. Pablo, Dani Balea, o cambio de dirección, o lanzamento por fora. Dani Balea, el balón para o equipo de Mesoiro. Ven Antón con Pedro. Antón, Efrén, buscando un contra un. Antón, escapouse o balón, vai o balón a Juan. E outro gol novamente de Juan. El que está sacando de quicio por completo a Toni Carballa, porque a verdad que está dando un auténtico recital. Ven aquí Cristian de Antenosa a falar con él diciendo, xa está, non te preocupes, porque bueno, pues está facendo moi ben, non? 6 de 6 leva Juan dende a esquina. Dani Balea, longo se cruce buscando lanzamento, a parada de Jaime. E o lanzamento buscando de portería a portería, non atopou o arco.
Vai a poñer o balón en movimento de novo Toni Carballa. E xa decíamos onte, eses lanzamentos de portería a portería non son nada doados. No momento de lanzar, e ademais salille aí o tiro a Jaime un pouquiño cara abaixo, non? Entón ese pequeno efecto, esa pequena rosca que colle o balón, bueno, acabou por desvialo por completo. Picayo buscando aí ese 1 contra 1. A ver, golpe franco a prol do Pollo Artai. 28 minutos, casi 20 segundos deste primeiro acto, perdón. Vai Morales, en bote no 1 contra 1. O gol de Morales. Cuarto gol de Morales. Vai a iniciar o ataque. Balón de Pedro a línea. Luego gol, fantástico gol de Adrián Mesejo. Esa filtración que lle daba Pedro a Adrián. Sí, ese intercambio, non, de golpes agora que están tendo os dous conxuntos. Esa facilidade, non, que ten o línea 21 nos saques rápidos de centro. Atacando de novo o equipo laranxa. Pablo Pazo recibindo na línea. Vai a sacar os 7 metros nesa acción de Adrián. Esa boa combinación túa miña de Morales con Pablo. Salta a pista Martín novamente para a consecución dos 7 metros. A ver con que nos sorprende agora. Aí Martín, primeiro amago e outra contrarrosca novamente. O igual que a primeira, pero desta vez con amago. Sexto gol de Martín. Iniciando ataque o equipo de Mesoiro. Pedro, tremenda combinación co seu compañeiro, con Adrián. Vai a sacar os 7 metros nesa acción. Que ben se zafou aí, nese cambio, non? Nese pase cara fora, chegou aí a defendelo ben Juan Cuenca, pero nesa finta de brazo Adrián, que lle dá a oportunidade de reducirse a tempo parado, non, a Antón neste 7 metros. Pois vamos a ver, Antón, o lanzamento, o gol de Antón neste 7 metros a tempo parado. O terceiro gol de Antón para deixar o resultado en 23-17. Guarismo moi alto tamén de goles para estes dous conxuntos. Pois nada, este primeiro tempo marcado sobre todo por esas primeiras defensas do Artai, que despois empezou a deixar ir un pouquiño máis. A ver se na segunda parte o línea 21 quende iren increscendo un pouquiño máis, que de feito estuvo facendo agora neste primeiro tempo, indo de menos a máis. Sí, é un equipo que vai a estar sempre aí apretando, que nunca vai a deixarse ir, sobre todo a nivel anímico, non? Que sempre vai a estar pelexando. Sí, como decías moi ben, Alberto, esa defensa do Pollo que lle costou descifrar ao línea 21 nos primeiros minutos, bueno, pola contra, esa fatiga que despois fixo que salieran a relucir pois moi ben diferentes facetas do línea 21. Pois tomamos uns minutiños de descanso e voltamos nos intres. Ata agora.
retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it.
Y vamos a ver cómo xoga agora o equipo de línea 21. Iniciando o ataque Pablo Romero do lado dereito. Circulando o balón aí nesa primeira línea. Aí vai Morales con Pablo Romero, balón a esquina, non se atreve no lanzamento Martín con Morales, ben circulado, escapa o balón a Santi Calvo, pero agora que se lle escapa a Antón. Que o balón novamente o equipo de Pollo Artai. Estes 40 segundos, Romero, Morales con espacio, queriendo zafarse de Antón, balón a esquina para Mateo, saindo, apoyándose en Santi Calvo, balón para Morales, que viña de dentro, el balón para línea 21. En Antón nuevamente buscando una línea, recibiendo dentro también esa invasión de Adrián Mesejo. Iniciando ataque de nuevo equipo de Pollo. Esa defensa avanzada nuevamente de Besai. Insistiendo sobre Picallo. Sí, sobre ese xogo circulante do Pollo. Estou agora vendo onte, que vengo ahora mentras Pablo non falle ese intento, onte Efrén non tivo tantos minutos a nivel defensivo, entón entendo que será porque ahora quere buscar o Toño pois un poquinho máis de profundidade, máis pernas en esa defensa 5-1 para facilitarlle o traballo, non? Aí. Juan buscaba o corto de os colexiados que non hai nada. E o primeiro erro de Juan. A nada foi de Santi Picallo. Si queixas agora Toño non dese primer toque. O que pasa que despois Juan sí que lanza ben, non? Entón esa zona gris, non? Que se lle chama a hora de decidir. Pero, bueno, vamos a ver aí, claro. O que pasa que ese erro dalle a oportunidade a Morales de intentar materializar, non o consigue. E agora sube rápido de novo o balón en línea 21. Bola extra para la línea 21 para tratar de conseguir o gol. Vai Efrén, o lanzamento, volve a tocar Picallo. Le salió moi enchufado. A verdad, Toni Carballo está facendo unha moi boa actuación, o único que non descifrou, non? Eses lanzamentos, esas acometidas que estaba facendo aí Juan. Iniciando ataque de novo Picallo dentro do centro. Apoyándose ahí en Santi Calvo. Balón para Morales. Ahí zafándose muy bien. Fantástico Pablo Romero do seu defensor e conseguindo gol. Correndo equipo que viste de gris. Ben Efrén. Balón para Antón. Balón a esquina. Besai. O gol de Besai. Moi ben a continuidade de balón entre os xogadores do línea 21. E tamén están encontrando agora moi ben conexión os xogadores do Pollo en ataque, non? Está desdoblando continuamente Pablo Picallo nos ataques e iso lle está deixando tamén outro Pablo a Romero a facilidade de poder entrar aí entre neses espacios húmedos. De novo circulación lenta por parte del equipo de Pollo en esa primera línea. Morales apoyándose en Martín. Picallo iniciando 2 para 2. Ahí ven a defensa fantástica de línea 21. Evitando esa finta de brazo de Picallo. Además muy bien orientado ahí Efrén. Ven ahí, vamos a Manuel Fas que non fai prisioneros aí en defensa. Poñer el balón nuevamente Santi. Pablo Romero. Balón para Picallo. Lanzamiento de Picallo. Cómo cambió coa muñeca. Golazo maravilloso de Pablo Picallo. Entre unha das moitas virtudes que ten este xogador, unha delas está aí nesa muñeca, non? Que ten tantas boas xogadas e tantas boas finalizacións deu aí dende o curruncho. E agora aproveitando aí nesa zona de central. Efrén que ben levado, balón a Juan, golazo. A primeira colleu ya con esta zona gris, pero estaba o semáforo en verde. Mirou unha clara e novo gol de Juan. A verdad que Juan está facendo unha Final Four increíble, porque tuvo unha moi boa actuación no día de onte.
Tamén temos que dicir que a actuación do porteiro da Sara ante Martín pues, desbaratou moitas das intencións do línea 21, pero que ben está este xogador. Ben Morales saindo aí ben desa defensa individual de Besai, aproveitándose do bloqueo do seu compañeiro Pablo Picallo. Romero con Morales, buscando longo para Martín, ben recibido, fantástica defensa da línea 21. Ben Juan en bote, apoyándose no seu compañeiro Antón, pide un apoyo, dallo Efren moi atrás, saindo Efren forte, golazo de Efren. Moi ben Efren aí, ademais salindo punto débil, orientándose, saltando, facendo ese tiro rápido, imposible de taxar para Picallo. Bueno, momentos iso de accións boas por parte dun equipo, de réplicas boas tamén por parte do outro. E vamos a ver aí agora como se coloca nesta volta de defensa 6-0. Picallo con Santi Calvo. Morales, defendido hasta por 2. E como está saliendo, fantástico aí Manu Zas. Sí, está unha rapidez de pernas increíble e ademais tamén con unha contundencia asombrosa. O que pasa que ese brazo non do que falábamos antes, esa envergadura é moi complicado de defender. Muy difícil, muy difícil. O quinto gol de Carlos Morales. Miguel Mourinho, balón a esquina. Juan con moitísimo espacio, a parada de Picallo. E ahora Picallo, non? Aí esa veteranía que xa lle buscaba aí o lanzamento. Están falando xa entre Picallo e Toño, non? Sí. Unha patilla, outra parada de Picallo. Ollo que non sei como foi quen de estirarse tanto, Madre mía, menuda elasticidade. Aí vemos la quinta parada de Pablo Picallo. ¿Cómo se buscan? Qué maravilla cuando hay esta complicidad entre contrarios. Bellos coñecidos tamén, non? Sí. Na pista. Iso é bonito tamén. Vamos a ver ahora ese 6-0 que está intentando facer aí unha especie de mixta. Vemos aí, ahora non lle vai perdonar, Juan na contra, gol de Juan. Estaba claro que non lle iba a perdonar aí o xogador do línea 21, ese zurdo que está facendo unha Final Four fantástica. É unha mixta medio camuflada, ¿no? Porque no momento que fan ese cambio, aí xa sube Manuel Zas para intentar sacar un pouquiño, eu entendo, para que lle dé máis tempo a Manuel a hora de subir, pero ahora colocando aquí a pivote detrás del vai a ser moito máis complicado, Picallo con Pablo. Picallo buscando 2 para 2. Venga, defensa nuevamente de Zas. Está increscendo. Un pouquiño que pedíamos ao acabar no remate da primeira parte, que fuera un poquinho máis o línea 21. Outra defensa maravillosa buscando a contra. Juan recibindo. Vaya parada. Vaya parada de novo de Picallo. Espectacular como está Bomba. Sí, a verdad que está moi ben. Está desbaratando as accións dun xogador que levaba un 100% na primeira metade. Tamén a entrada de Dacio aí no 6-0 lle está dando un pouquiño máis de fortaleza, non, a defensa do línea 21. Un poquinho que lle estaba pedindo ahora Toño a Juan, que nesa contra foi recto contra Pablo, non gañou, sacando outra vez a contra, recibindo como podía, difícil, moi difícil, tuvo que xirarse por completo aí Juan, pero insistindo novamente aí o línea 21. Picallo, balón a esquina fantástico para Martín, toma seu tempo e o gol que ven aí de Martín Santos. Se pase de Laudrup, non, sin mirar. Juan, que vamos a porlle un pero, ahora creo que se está equivocando. El zurdo está correndo sempre cara a zona esquerda, non? Está cerrando el mismo propio espacio cando ten moita máis oportunidade, se corre pois cara a zona dereita para despois saltar con máis amplitud, etc. Non? De feito, por iso tamén lle facilita un pouco a parada anterior nese contraataque a Santi Picallo. Pois novo erro por parte da línea 21 para tratar de achegarse no electrónico. Non está refrendando esas boas defensas con goles.
Sigue esa distancia de 7, 28-21. Pablo Romero recibiendo Picallo con espacio. Ahí está Zas recibiendo. Finta, refinta ahí de Picallo. Pero venga, defensa de nuevo de Zas. Morales. Balón a esquina. Va Martín. Ahí estaba guardando fantástico Jaime. Corriendo Mateo. Llegó Santi. Evitando ese pase cara a Juan. Uy, querían filtrar ahí Mateo cara ao seu compañeiro. E aquí o que filtra é Picallo para Martín. E o gol de Martín. Sí, moi ben Martín agora, que o lanzamento de antes un poquinho precipitado, tamén non é nada doado superar a Jaime, con portero moi alto, que guarda moi ben a posición, pero igual se precipitou un poquinho aí antes. Ben Efrén, buscando un apoyo en Mateo, que ven outra vez, non consigue domar o balón Adrián. Está correndo pola línea, pero non consigue conectar, recepcionar ben ese balón. Vai por dúas ocasións continuadas ese intento de pase á liña de 6 metros. Poñendo calma Picallo, marcando a xogada do pantalón. Sí, porque non lle deu tempo aí a facer os cambios o línea 21. E hai xogadores que non están tan acostumados a este tipo de tarefas defensivas. Uy, qué violencia, recuperando aí o rexeite Picallo e o gol de Picallo. E aí Picallo que ten un imán para coller ese tipo de balón, e tamén como define. E a zafarse aí Miguel Mouriño desa defensa agora de Pablo Pazos. E vais a poñer o balón en movimento. Toño Fernández, o adestrador do Línea 21, Lignum Plus, que solicita o tempo morto para tratar de enchufar de novo os seus xogadores con esta distancia de 9 goles. Tíos, ¿por qué será que en todos los partidos os rechaces son para eles? Tanto aquí como alá. Coño, queréis estar concentrados. Solo vos pido 30 minutos da vosa vida. Sei que a vosa cabeza non rige máis que 30 minutos por cada parte. Por joder, concentrados. Tenéis que estar concentrados en eso. Ei, hai que correr. Correr. Me da igual, faced o que vos salga. Correr. Por lo menos... decía o meu abuelo que perda a noite perdo o día. Ahora por jodedes, ahora hai que achicar, hai que correr, hai que demostrar. O que non vou a consentir é que nos este machacando a contraataque. A contraataque me nos poden machacar. Aí, va. Vale, 3. 1, 2, 3. Línea 21. Rinde más palabras de Toño, a sabiduría popular que tamén ven, que tamén chega ao balonmán, como non. Vamos a decirle tamén a Toño que onte, pedindo un tempo morto a falta de, creo que foron 40 segundos para rematar o partido, magistral pola súa parte, dándolle a noraboa aos xogadores, dándolle as gracias á afición, que de feito ao acabar ese tempo morto aplaudiron. Díxolle aos seus xogadores: disfrutade da guarda. Tomaron o pé da letra, parece ser, entón tamén hai que apuntarlle ao adestrador, Efrén, lanzamento outra vez, aparece a bomba Picallo. Séptima parada da bomba, Ben Martín, que este tamén, noveno gol de Martín Santos. Parece que non está. Efrén, que ven ese amago de pase, o lanzamento. ¡Oibo! Golazo de Miguel Mouriño. Como localizou aí ese balón a escuadra esquerda da portería que está defendendo ahora mismo Santi Picallo. E a verdad que brutal, Fantástico gol. Iniciando de novo ataque o equipo que viste de laranxa, con 9 goles de vantaxa. Iniciando de novo Picallo, vai a buscarse 2 para 2 con Morales, ben recibido por Zas arriba. A circulación para Pablo Romero, anticipouse Martín, ven a contra, Martín en bote, Martín escupe o balón e o gol de Martín. E vai a ver os 2 minutos por Morales nese pequeno empurrón sobre Martín, perdón, sobre Mateo, e vai a haber cartón amarelo para Víctor. Equivócase Morales nese pequeno toque. Podo chegar a entender, non?
que o banquillo do Pollo quera manifestar a súa posición, non? Que non está de acordo con esa decisión arbitral, pero xa ven trastabillado, non está facendo unha recepción correcta do balón aí Mateo, sobra ese toqueciño, non? Que é o que lle pon as cousiñas un poquinho máis fáciles o coixado para dictaminar aí eses 2 minutos. Se anticipa Mateo, Romero, Ben Martín, 7 metros. É o mismo, ese toque, non? No momento do lanzamento, a mesma acción que acabamos de ver, fai escasos segundos, sancionada tamén con eses 2 minutos. De novo Martín aí a ese lanzamento de 7 metros. Ben Martín, os 2 anteriores foron gol. E o gol novamente de Martín. Terceiro Martín, que aparte vai variando o lugar de apoio, Sí. Agora foi moi cara ao lado dereito, seu pé de apoio. Nos 2 anteriores foi máis centrado, incluso o primeiro foi cara ao lado esquerdo para poder practicar mellor esa contrarrosca que sacou. Mateo con Efrén. Mateo novamente insistindo, percutindo, ven aí Efrén, outro pé de Picallo. Sí, tiro forzado aí por parte de Efrén entre 1 e 2. Toño pide aí ese pequeno contacto ao lanzamento. Eu creo que non foi suficiente como para pitar 7 metros, ¿no? Pero, bueno, novo ataque agora, tamén un poquinho de precipitación e tamén a fenda de goles que non axuda, xa que agora este ataque pode facer que o Pollo poñese máis 10 a prol dos seus intereses. Diciendo ben Romero, balón a esquina, Cuenca, parada de Jaime. E o rexeito e outra parada de Jaime. Aí Juan Cuenca iba con todo. Eu creo que dubidou un momento porque saltou a pé cambiado, que ven agora Efrén como busca ese espacio, moi ben defendido por Santi. Ese golpe franco, exacto. Decía, non, que Juan Cuenca parece que no último momento achicou aí, de aí que non saltara con toda a comunidade para executar o lanzamento, pero unha moi boa doble parada de Jaime. Levantándose para outra parada novamente de Picallo nese lanzamento de Mateo Martín. E ataque de novo para o equipo laranxa. Posibilidade de poñerse con 10 arriba agora mesmo o equipo de Poyartay. Balón para Pablo Pazos. Mateo, a parada de Jaime. E hai precipitación por parte de Mateo porque ese balón xa se escorara moitísimo, non había ángulo para saltar, para executar un lanzamento en condicións. Bueno, nova oportunidade para un Línea 21 Lignum Plus de reducir distancias. Frente de centro. Esa permuta con Mateo, buscando penetrar. Mateo, balón hasta a esquina, chega Juan e outra parada de Picallo. Ahora Juan se está lamentando, penso que xa lle está costando, non, descifrar as paradas do porteiro do Pollo Artai. Volta outra vez o Pollo a ter esa posibilidade de aumentar a renda de 10 goles. Son xa 10 paradas da bomba. Iniciando ataque de novo o equipo de Pollo. Picallo, Morales, lanzamento, ven a defensa de Zas, dificultando ese lanzamento de Morales. E agora a defensa do equipo do Poyartay ante ese ataque de Miguel, buscando 2 para 2. Marcos, escapase o balón, pelese aí Miguel, queda o balón a Santi Calvo. E Picallo poñendo un poquinho máis de calma para un novo ataque do equipo pontevedrés. Agora o partido está nun período de erros por parte dos dous conxuntos, non? Tamén están, bueno, pagando os partidos de onte. Sobre todo, pois, o Pollo aí con esa prórroga xa non está sendo tan claro, non, esas accións, que ven agora Picallo, ahora sí con Mateo filtrando esa suspensión que lle dá
todo o tempo do mundo para poder localizar aí o balón. Xa ha pasado o Ecuador desta segunda metade que o Pollo se pon 10 goles arriba. Salta Pedro a pista, o centro de mandos do equipo de línea 21. Pedro apoyándose en Marcos con Mateo. Marcos nuevamente buscando esa acción. Lanzamiento de Marcos por fuera. Ese lanzamiento. Opción aí de novo para o Pollo Artai para irse agora con un máis 11. Picallo dende o centro con Morales. Sigue Pablo Romero no lado dereito. Picallo que ben filtrou para Pablo Pazos e novamente Pablo Longueiro. Os tres derradeiros lanzamentos Pablo, dous longueiros e unha parada de Jaime. É un xogador que define moi ben, o que pasa que ahora penso que é pecado de xuventude non o querer sacar ese tipo de lanzamentos tan fortes neste momento de encontro. Cuenca Mateo na contra, o gol de Mateo. Aí localizar un pouquiño mellor, mirar un pouquiño máis o porteiro, como acaba de facer o seu compañeiro. Vamos a ver aí, porque a renda segue crecendo, non é fácil xogar ahora con este marcador en contra. Mateo, lanzamento. O gol agora sí de Mateo. Bien localizado en esa escuadra. Para poñer 34-24. Camiñamos cara ao minuto 20 do segundo acto. Poñéndose moi de cara para o equipo adestrado por Víctor para levarse a victoria. Morales, Picallo, buscando esa acción de un contra un. Ahí a defensa de Dacio. Y vaya a iniciar de nuevo o ataque, van a pedir... Y limpar a pista, ¿no? Tempo de secado. Ahí a Sangriña que filtra ben. Como decías, ahora está cogiendo temperatura este pabellón. Vamos a ver por la tarde, Alberto. Pero pinta que va a haber un poquillo de calor aquí. Sí, sí. O inferno ven dentro de un ratiño. Pero de seguro que xa se vai a quedar cara a tarde, porque van a ser moitísima xente que se desplace de tanto do Carballal e da Sar para ese partido das 4:30. Pero dende logo seguro que tamén dende Vigo, dende Moaña, vai a chegar moita xente aquí a Guarda para a tarde. Balón a esquina, Besai, ¡oh, qué parada novamente da Bomba! Que hoxe está 11 paradas a Bomba. La verdad que está pletórico, está facendo unha segunda parte increíble, Sí, sí. Vai a ser dos que despois é mellor que se meta debaixo da ducha fría, para Bomba Picallo. Morales, con espacio, golazo de Morales. O dices o apuntas moi ben, Alberto, se ten espacio e lle deixan chegar tan preto deses 7 metros, complicado parar a este xogador. No, que son eses 2 metros de altura e ese metro e moito que ten de brazo. Así veñen eses lanzamentos de abaixo arriba continuamente. Pedro. Para Marcos, buscaba aí esa penetración. Vai a haber golpe franco novamente. Adrián con Mateo, a defensa agora é de Pablo. Ven sobre Mateo. Vai a buscar 2 para 2, Mateo habilitando, fantástico ao seu compañeiro na línea e o gol de Adrián, que conseguiu superar a Picallo. Sí, Adrián, que un pivote aí que aguanta moi ben a posición, que espera e que pivota moi ben para poder conseguir ese gol número 25 no casilleiro do línea 21. Martín agora dende o centro, flanqueado por Morales e por Romero. Cuenca, Morales recibindo moi abaixo. Pablo Romero filtrando cara a Pablo Pazos. Cómo se mueve Pablo.
cando ten xente que é capaz de mover o balón a esa distancia e tan ben. Golazo de Morales. Está sacando o brazo a relucir e está cambiando, aínda que lle gusta moito localizar ao lado esquerdo arriba do porteiro, está variando agora moi ben os lanzamentos nesta segunda metade. Rapaz que unha categoría que se lle queda pequena, esta primeira autonómica. 16, bueno, debería ser dos que empezar a tiver un poquinho máis de protagonismo no plantel do Cisne en Plata. Outra contra despois da unha parada de Picallo, Mateo, a vaselina de Mateo, gol de Mateo Martínez. E aí temos esa facilidade, non, para definir con ese salto do que falábamos antes. E si, non, con esa filialidade tamén que comentabas ao principio do encontro, pois bueno, Pollo pode optar, non, a ter xogadores de moitísima calidad, Morales entre eles. Otra parada de Picallo, pero vai a haber 7 metros. Esa penetración de Marcos. Vai ser Antón quien se sitúe en la línea de 7 metros para el lanzamiento. Antón. Lanzamiento por fuera. Directo. Oportunidades para o Pollo cando estamos a no minuto 24 de poñer o máis 13. Pois agora nese 7 metros aguantou moi ben Santi Picallo, non se lle viu abaixo como no último 7 metros da primeira parte. E bueno, agora estes minutos que xa son de, bueno, con ese máis 12 que hai no electrónico, xa son minutos de continuar xogando, no que ambos los dos conxuntos van a querer que pase o tempo máis rápido, pero Pablo que sigue querendo aumentar esa fenda. Besai correndo. Acude Pedro na súa axuda. Pedro nun contra un. Gol de Pedro. Pedro aí. O diálogo entre adestradores. Porque creo que vai a pedir polo que están falando, non? Haberá algún dos xogadores do Pollo que deixe, sí, que pode ser que se retire moi ben por parte de Víctor Efrén, solicitándolle que venga agora Martín. Golazo de Martín, maravilloso. Decía, non? Moi ben por parte de Víctor Efrén, solicitándolle ese permiso para pedir ese tempo morto, se lle parecía mal ou non. E bueno, Toño tamén coñecedor, xogador, non? Sabedor deste tipo de casos, pois mostrou toda a predisposición para que se teña celebrado ese posterior tempo morto que solicitarán, entendemos, pois bueno, nuns intres. Sí, agora xa cada un co seu tempo preparado tamén para as súas homenaxes pertinentes para eses xogadores que van deixando pouquinho a pouco. A práctica do balonmán, a parada de Jaime, pero ese pequeno empurrón sobre Morales que forza os 7 metros novamente. Vai Mateo a liña de 7 metros. Mateo, primeiro amago, gol de Mateo superando a Jaime. O quinto gol de Mateo. Poniendo 40-27. Quedan 3 minutiños e medio para chegar ao final deste terceiro e cuarto posto. Ben Pedro buscando 2 para 2, filtrando, fantástico para Adrián. Escapouse o balón, pero vai a ver. Ese pequeno toqueciño, ¿no? No momento do salto que imposibilita que Adrián poida, bueno, adaptar ben o balón, facer o lanzamento, e vamos aí a ver ese duelo tan maravilloso desta segunda metade. Vai Juan o primeiro amago e a parada de novo da bomba. Pois 14 paradas de Picallo, que salvo penalti que parou na primeira parte, todas o resto de paradas foron agora, na segunda parte. Está
demostrando que, bueno, Pollo, o partido de onte foi moi duro contra o Carballal, era, tamén o decía Jorge, non? Un dos claros favoritos por clasificación, por equipo, por esa mezcla de veteranía e xuventude que teñen. Despois o que pasa que a Final Four é outra historia totalmente diferente á Liga regular, non? Está demostrando, bueno, pues por que o Pollo acabou aí e porque hoxe pues, vai a ser con moitísimo mérito o tercer clasificado desta Final Four. Martín Morales, Romero, buscando acción de lanzamiento a chapa de Zas. Queda yo balón ahí a Marcos. Balón para o línea 21. Anticipándose ahí Miguel a defensa de Romero. Marcos poniendo directa, bien defendido ahí por Morales y por Santi. Y Adrián pidiendo o balón. Ahí Pedro. Cara seu irmán e outra parada novamente da bomba. Sí, Mateo colle ese balón dentro da área. Por iso tengo agora en línea 21 outro ataque, pero a bomba que lle ten absolutamente comida moral a Juan, dentro do extremo. Foi a máis a portería do Pollo. Iniciando ben Pedro. O cruce. Buscando lanzamento. Filtrando balón aí a Juan. Buscaba unha rosca. Que non foi quen de sacar. E quen solicita o tempo morto é Víctor. E ahora aí vamos a mirar ese tempo morto. Vamos a escoitar a Víctor. Solo quería deciros una cosa, que sois unos deportistas como la Copa de Euskadi. Vale, que el deporte se gana, se pierde, hay que saber ganar, hay que saber perder, hay que saber competir y de eso somos ejemplo. Y solo quería agradeceros a todos todo lo que me habéis dado, el esfuerzo que habéis hecho a nivel deportivo y personal. Muchas gracias por reponernos, estoy orgulloso de vosotros. Que pierda cuando sale de la línea blanca. Aí as verbas de disfrute por parte de Víctor aos seus pupilos. E aquí vou poñer o pero, o pero das Final Four. Eu son dos que digo que unhas veces se gaña e outras se perde, eu son dos que o cambian. Non me gusta iso de perder, sempre hai que buscar a parte boa as cousas. Eu son dos que digo que unhas veces se gaña e outras veces se aprende. Entón, bueno, aí ese apuntamento tamén por parte de Víctor. E outro apuntamento para esa nosa enciclopedia dos peros da Final Four. Está moi ben ese momento, non, de querer agradecer aos xogadores, porque, bueno, tampouco é doado estar con xogadores que están indo cun equipo con outro que ao mellor, bueno, son moitos rapaces que estudian, outros moitos traballan. É un caso que se ve en moitos equipos de Primeira Nacional tamén, en os equipos de Autonómica quizás todavía un pouquiño máis, non? Entón, non é fácil sacar unha tempada adiante e a verdad que merecen todo o noso recoñecemento xogadores e corpos técnicos de todos os equipos. Sí, totalmente. Totalmente, porque ao final non estamos falando de categorías profesionais, ni moito menos, son moita entrega, moitas horas as que hai que botar isto. Que ben filtrou, fantástico aí o pase de Miguel cara a Adrián. E aí Toño que se quedou sin pedir o tempo morto, non contaban con iso. Xa nada, xa entregan, xa se saludan os dous equipos deportivamente. E bueno, este encontro que remata con ese 40-28 a prol do Pollo Artai. Pois aí temos sonando a chicharra, saudándose ambos os dous equipos despois de disfrutar esta terceiro e cuarto posto, que se decantou por parte do equipo do Concello de Pollo mentras está preparándose na pista. O atrezo xa para a entrega destes agasallos para os terceiro e cuarto clasificados desta Final Four. Recordamos que de aquí queda definido o cuarto e quinto posto da clasificación final.
Mientras está mirando aí máis repeticións esos goles de Martín, autor de 10 goles, Martín Santos. Unha parada aí, esos goles tamén de principio de Juan. O aplauso que lle está brindando agora o equipo do Línea 21 de Mesoiro a toda esa afición desplazada aquí da súa parroquia de Coruña. Este aplauso recibido tamén por parte da parroquia de Mesoiro aos rapaces do Pollo Artai, preparándose xa todo na pista para esa entrega de agasallos. Un saúdo entre afeccionados e xogadores do Pollo Artai. Seguides vendo aí repeticións deste partido, esas paradas da bomba Picallo, 15 paradas que fixo Picallo neste partido, tan só na segunda parte, que ao final estamos falando de que a bomba parou o primeiro penalti na primeira parte, o resto de paradas hasta completar as 15 foron no segundo acto. E aí Cati xa reclutando protagonistas para recoller as impresións. E casi nada aparato, Cati. Non pudeches coller mellor, tiveche que coller aos dous irmáns, a Pablo e a Santi. Así que nada, Cati, vamos a dar paso e dalle enhoraboa a ambos los dous por conseguir a vitoria. Sí, Alberto, a verdade é que estou ben acompañada dos irmáns, a verdade. Chicos, primeiro de todo, enhoraboa por esta vitoria e terceiro posto nesta Final Four que decide a clasificación final. Bomba, veña, comezo contigo, contanos porque ao final, segunda parte de paradas, Sí, nada. El equipo, la verdad, es que para ser un tercer y cuarto puesto ha salido muy mentalizado, la verdad es que súper orgulloso del equipo, ha venido aquí después del mazazo que fue ayer, que fue un mazazo muy gordo, y bueno, ¿qué voy a decir de ellos? Que chapó, otra vez chapó por ellos. Sol, tocaba resurgir de ese resultado de onte que nos comenta Bomba, que foi un mazazo moi duro, como acabas de dicir, e bueno, ao final saíchedes para adiante. Sí, moi orgulloso do grupo porque foi un ano moi difícil coas lesións, aínda seguimos onte, hoxe tamén tivemos algunha, pero o mellor de todo isto é o grupo, e con un grupo así, pois saen as cousas. Se queres, bueno, calquera dos dous o que queráis, podeis ir algo a cámara que despois sei que mirades o streaming despois do partido, Quen dos dous quere falar ou falades os dous, como que irades? ¿Sí? Veña. Nada que decir, como siempre aquí un placer, ya son muchas ediciones a la espalda, por desgracia, porque bueno, por suerte el año pasado lo pudimos evitar, fuimos campeones, ganando los partidos que la verdad también chapó por el equipo. Y nada, lo dicho, hemos dado la cara, como dice mi hermano, ha sido un año muy difícil, yo de los más duros que recuerdo, la verdad, y llevo muchos años en este club, y con lesiones, enfermedades, para juntar a 12 jugadores cada fin de semana era un sin vivir, sobre todo en la segunda vuelta. Y bueno, el equipo ha competido, yo creo que ha sido, para mí, en mi opinión, el que más ha competido de toda la liga, con respecto a los que han quedado campeones, y que también enhorabuena a ellos. Pero a todas las adversidades, este equipo
brutal. Pois noraboa. Tervos a organización e o traballo polo esforzo da Final Four. Moitísimas grazas. Magnífico. Moitísimas grazas, soldando aí a puntilla. Bueno, rematamos, imos agora coa entrega que recibades o voso trofeo acreditativo. Continuamos. Rematou xa este primer encontro da xornada do domingo, este terceiro e cuarto posto. E turno agora para que os xogadores dos diferentes equipos recollan ese detalle da Federación Galega de Balonmán pola participación nesta Final Four de categoría primeira autonómica masculina. En primeiro lugar, pasarán a recoller ese detalle os xogadores e o corpo técnico. Como cuartos clasificados, o equipo do Balonmán Línea 21 Lignum Plus. Fan entrega do detalle Carla Abad, vicepresidenta da Federación Galega de Balonmán, Fernando Mosquera, vicepresidente da Federación Galega de Balonmán, Aurelio Barreiro, responsable arbitral da Federación Galega de Balonmán, Elena Estevez, responsable da área técnica feminina da Federación Galega de Balonmán, Shaila Bautista, responsable do balonmán base da Federación Galega de Balonmán, e Francisco Javier Rodríguez, responsable de logística da Federación Galega de Balonmán. Aí vemos os xogadores do Balonmán Línea 21 inmortalizando ese momento con esas fotografías, ese detalle que otorga a Federación Galega. E despois de toda a tempada, momento para recoñecer o traballo destes xogadores. Que creo que despois desta gran Final Four que fixeron merecen un fortísimo aplauso. Momento agora para que reciban tamén ese detalle os xogadores do conxunto que quedou en terceiro lugar nesta Final Four de categoría primeira autonómica masculina, o Pollo Artai. Fan entrega deses detalles Carla Abad, vicepresidenta da Federación Galega de Balonmán, Fernando Mosquera, vicepresidente da Federación Galega de Balonmán, Aurelio Barreiro, responsable arbitral da Federación Galega de Balonmán, Elena Estevez, responsable da área técnica feminina da Federación Galega de Balonmán, Shaila Bautista, responsable do balonmán base da Federación Galega de Balonmán, e Francisco Javier Rodríguez, responsable de logística da Federación Galega de Balonmán. Inmortalizando tamén o momento. E como non, tamén o recoñecemento en forma de aplauso para os xogadores do Pollo Artai polo traballo de toda a tempada. E agora, por favor, que os dous conxuntos se coloquen para inmortalizar o momento, esa foto de familia deste terceiro e cuarto posto da categoría de primeira autonómica masculina.
E de novo forte aplauso para todos eles. Por todo o traballo da tempada, noraboa. E xa cos equipos en pista nun sin tres comenzaremos ese encontro, ese tercer e cuarto posto da categoría Primeira Autonómica Feminina.